preguntar por o nome dos liantes porque tedes cara de vos e de vos. Sí, sodes moi liantes. Ventura, sí. Sí. Porque ademais o nome foi decisión democrática, dixeronme. Sí, fixemos unha votación por WhatsApp, con encuesta, sí. Foi unha decisión meditada ao largo de varios días. Que vos representa, non? Que leva un pouco o espírito da formación, porque festeiros sabemos que sodes, pero parece ser que liantes un pouco tamén, non? Sí, quizás incluso máis liantes que festeiros. Bueno, e canto tempo levades xuntos? Entendo que tocando, iso hai que vervos, levades toda a vida, prácticamente, non? Sí, desde rapaces. Moitos coincidimos de nenos nunha banda que se fixo na aldea de que somos a maioría, en Artes, que é unha aldeña dentro do concello de Ribeira. Despois aquí hai xente de Ancoradoiro, de Quichucas, de Xuño. Todos tocábamos de pequeniños, xuntámonos nos viernes de cerveza para reencontrarnos, ca coña de levar as gaitas, levar os instrumentos, retomamos os ensaios. Desde o 2017 que nos constituímos como asociación, con actividade continuada hasta o día de hoxe. E ainda se repite a historia, Ventura, hai remuda? Vedes pequenos que tamén se interesan pola música tradicional, que o mellor nuns anos pois se irán incorporando a formacións como a vosa? Sí, aquí incluso algúns, de nós, non é o meu caso, pero algúns de nós sí que teñen fillos que se están dedicando a esto, están aprendendo nas escolas de música. Veñen as novas xeracións xa pegando forte. Moi preparado, sí. Vale. Que Ribeira sempre foi unha terra que deu moitos músicos moi vos. Sí. Xo hai que ver na Dorna, cando o concurso a canción de Tasca, prácticamente todo o mundo sabe tocar instrumento. É verdade, sí. Vos aí entendo que participades tamén, non? Porque a festa gusta vos. Metemos baza, sí. Bueno, organizades moitísimas foliadas, movedes moitísimo a xente nese sentido, gusta vos... Sí, nos de feito... Sodes liantes porque vos gusta liar os demais a que se sumen á festa, digamos. Correcto, sí. Nos de feito, xa desde que empezamos que a nosa actividade como asociación viñemos organizando todos os anos unha foliada próximo ao Día das Letras Galegas, e hai 3 anos decidimos liarnos aínda máis e empezar a organizar un festival de música folk como tal, o Bruón Folk Fest, que vai ser dentro dunha semana en Ribeira, por certo. É un festival que organizamos con moitísimo cariño, moitísimo esforzo, todos axudamos. Dedicado ás letras galegas, comentas? Sí, sempre. Foi algo que xurdeu dunha maneira moi natural. En que dato celebramos? Decidimos celebralo aí. De feito, as primeiras chamábase a foliadas Mil Primaveras, acordando un poquinho a obra de Álvaro Cunqueiro, ou un son, un país, unha cultura, por exemplo. Este ano, de feito, unha das cousas que vimos facendo sempre no festival desde que empezamos a celebralo é inauguralo con unha mesa redonda na que, persoeiros, xente da cultura, pois debate, fala e invítase un poquinho a reflexionar. Este ano, aproveitando que a homenaxeada Begoña Camaño ademais de escritora e comunicadora, quisemos ter un guiño, vincular as letras ca comunicación e comunicar con sons. Vamos ter un campaneiro que nos vai a falar de como se comunicaba, pois eso, con sonidos. Sí, señor, que é unha verdadeira linguaxe que xa aprendemos aquí no que anda aí. Pois que bonito, pois 8 e 9 de maio, ese festival que organizan Bruón, entendo que podemos convidar a toda Galicia, non? Por supuesto. Pois xa vistes o que hai, moi boa música e boa xente, inda que se chamen liantes. Moitas gracias. Dou unha vida que falar a ti.